A Primavera Cultural de Boiro traerá novas propostas a un municipio. O yo voy, o Mayo Vintage, o as letras galegas encherán a programación. O mes de abril está a deixar numerosas actividades culturais en Boiro, dende exposicións a charlas pasando por obradoiros e visitas totalizadas no Pazo de Goiáns. Aínda non rematou o mes, pero maio tamén conta cunha ampla programación. Empezamos o día 6 de maio, co Mayo Vintage, unha actividade de todo o día, donde se expoñen postos de artesanía, de todo tipo, na calle peatonal, en toda a calle peatonal. Temos concertos de música con grupos e temos tamén DJs todo o día programado pola Asociación Creaturas, que o veñen desenvolvendo desde fai xa uns anos. E recuperamos, o ano pasado foi todo un éxito, a verdade que o día tamén nos acompañou moito. Tuvemos a calle peatonal chea de xente todo o día. O mercado artesanal volverá ás rúas de Boiro. Tampouco faltarán as propostas teatrais. Nos gustaría tamén recalcar da compañía Ibuprofeno, que tamén está nominada aos premios María Casais, que se chama Smoke on the Water. É unha obra de teatro cantada, con música, o que fai é un pouco, bueno, pues, con tono satírico, pues, bueno, demandar varias cousas. Entonces, bueno, queríamos destacala porque é a que queda para o mes de maio e é na Casa da Cultura e creo que é unha obra de teatro que debemos de ir a ver porque a verdad que está moi ben e, como digo, Ibuprofeno é unha compañía que está a nivel nacional. E o vindeiro 17 de maio será o Día das Letras Galegas, polo que se recuperará a tradicional romaría no Pazo de Goiáns e o xantar, se o tempo o permite. Con todos os artesáns para ter o mercado, en colaboración con os artesáns que viñan desenvolvendo a súa actividade nos anos pasados, cos grupos de gaita, cos grupos de baile de Boiro, Xilbarbeira, Pedra da Aroña, os da Banqueiro e a Beloura, Cas da Boina, Arume, bueno, con todos os grupos que suelen colaborar nas letras gallegas, como non Barbantia, a romería que facemos xunto con Barbantia, a presentación do libro dedicado ao autor elexido para as letras gallegas, e, como non, os conciertos. Neste mes tamén deixan pegados centros educativos ou impulsar a Festa de Arte Galego. Vai a ser pola mañá na Rúa Peonil e pola tarde trasladámola ao Pazo de Goiáns. Insisto, esta é unha exposición que nace dunha actividade que programaron os centros educativos que van a facer con materiais de refugallo e que nos pareceu atractiva porque vai a salir deles a actividade e creemos que está que é de recibo que nos lle demos visibilidade a esa exposición. Durante o mes de maio tamén se desenvolverá o Festival Ollo Boi con diferentes datas remarcadas, como a publicación dos finalistas o día 11, as exposicións entre o 22 e o 25 e o Encontro Ollo Boi que terá lugar o día 26.